Agora falaremos das contrasinais. Como xa sabedes, ou, podedes deducir, as contrasinais son un dos elementos máis importantes dentro da seguridade dun sistema. En Active Directory hai tres xeitos de protexer as contrasinais dun usuario. O primeiro xeito sería a través das políticas de contrasinais, entendendo como isto, pois, requerimentos como a duración da contrasinal, canto vai durar esa contrasinal hasta que expire, longitude, complexidade, etc. Vale? Esa sería a primeira. A segunda sería as políticas de bloqueo de contas. É dicir, que ocorre cando un usuario escribe dun xeito incorrecto o seu contrasinal durante N veces. E por último teríamos as políticas de contrasinais granulares, ou máis en detalle, que o que permiten é especificar políticas de contrasinais, de bloqueo de contas a nivel de usuario e grupo. As dúas primeiras, as de políticas de contrasinais e política de bloqueo de contas, se configuran a través das GPOs. GPOs ainda non sabemos o que son, pero verémoslo máis adiante, vale? E as políticas de contrasinais granulares, estas últimas, que son políticas relacionadas, como xa dixen, a nivel de usuario de grupo, se configuran a través de esta ferramenta que teño aquí, que é o Centro de Administración de Active Directory, ou ben a través de usuarios e equipos de Active Directory. Ambas ferramentas xa as coñecemos. Así que o único que faremos será centrarnos neste aspecto, vale? Na xestión de contrasinais. Farémolo, por exemplo, coa ferramenta máis moderna, vale? Do Centro de Administración de Active Directory. Para elo imos ao noso dominio, a San Clemente, pinchamos en System, en Password Setting, Container. Unha vez seleccionado, xa vemos que aquí arriba pois estamos en onde dicimos System, Password Setting, Container, prememos co botón dereito e indicamos que queremos realizar unha nova configuración de contrasinal. O primeiro que introduciremos será o nome da política. No meu caso será unha política que aplicarei aos administradores, entón chamolle o nome do dominio e aos administradores. Non ten que ser significativo, vale? Non ten que cumplir con nada máis. Despois aparece a precedencia, que isto ten que ver coa prioridade. Por defecto establece unha prioridade de 200 e canto menor sexa ese número, pois maior será a prioridade, vale? Podemos poñer, por exemplo, 10. A seguinte opción que podemos configurar é a longitude mínima das contrasinais. É dicir, podemos dicirlle que impida a creación, modificación de contrasinais, máis ben a modificación, pois xa debería existir, de contrasinais dun mínimo de tamaño, é dicir, pois, por exemplo, que teñan como mínimo 8 caracteres. O seguinte apartado é o historial de contrasinais, isto é dicir, cando che piden unha nova contrasinal ou cando ti introduces unha nova contrasinal, ti tes guardado un historial, é dicir, se metes unha contrasinal que xa exista nese historial non che deixará, entón ti podes definir o tamaño, é dicir, neste caso con 24, pois terías un historial de 24 contrasinais, co cal a nova contrasinal que ti introduzas non podería estar dentro desas 24, podemos porlle, por exemplo, 3. O seguinte punto que temos activo é o de que as contrasinais debes cumplir os requisitos de complexidade, xa os típicos, vale? Mayúsculas, minúsculas, números, signos de puntuación, etc. Podemos decir que son estándar. Os seguintes apartados teñen que ver coa vixencia, é dicir, eu non podo mudar un contrasinal se acabo de mudar o contrasinal, terei que deixar pasar un día como mínimo antes de volver a mudalo e como máximo teño 42 días, vale, na que a partir dese momento terei que voltar a mudar a contrasinal. O seguinte punto, que aparece desactivado, pero podémolo activar, ten que ver co bloqueo de conta. É dicir, que, por exemplo, a partir de 5 intentos consecutivos erróneos de introducción de contrasinal, o que fará é bloquear a conta durante 30 minutos. O seguinte apartado, quizáis un dos máis importantes, sería a quen lle imos aplicar esta directiva ou esta política, vale? Facemos unha procura, queremos aplicarlle esta directiva pois aos administradores do dominio, vale? Pois entón seleccionamos administradores do dominio. Lembrade facer isto non a man, senón como realicei eu, a partir dunha búsqueda e que el seleccione o nome real, vale? Non poñades vos o nome porque isto podría dar lugar a erros, ten que ser o nome exacto. Unha vez rematamos, damos de aceptar e comprobaremos que acaba de aplicar ou que aplicou este tipo de política. Así que imos outra vez ao noso dominio, en Users, vamos ao usuario, o usuario, isto poderíamos seleccionar administradores do dominio, pero realmente imos comprobarlo con usuario, vale? Isto sería un grupo.
aquí en ver configuración de contrasinais, podemos comprobar que todo o que configuramos aparece aquí xa por defecto, é dicir, xa fixo ese vínculo. E agora só nos quedaría comprobar que todo isto se fixo correctamente. Entón, introducimos o control al suprimir, dicimos que queremos cambiar a contrasinal. Como estiven facendo probas, tiña xa unha contrasinal de 8, vale, ABC123 punto guión. Vou introducir unha de 7, ABC123 punto, ABC123 punto, a ver que ocorre, vale, comprobamos que damos a Enter e dinos que non se pode actualizar a contrasinal, que o valor proporcionado non cumpre cos requisitos establecidos, vale? O sea que acabamos de comprobar que se comezan a aplicar estas políticas de contrasinais asociadas ao usuario ou grupo.